Boas tardes, escoitase, non? Bueno, a min tocoume, de acordo coa invitación que Rebeca, bueno, antes de nada, un pouco en continuación do que fixen xa antes ao principio, agradecer ao Consello da Cultura ao terme invitado, neste caso a min personalmente, para participar nesta xornada, e agradecer a tanto a Rebeca como a Iago o acordarse de min, son vos amigos e supoño que por iso fan. Como son vos amigos e temos confianza, tamén supoño que por iso mandaronme a invitación, había o tema que me tocaba a mí, a valoración patrimonial dos resultados na conservación e restauración do patrimonio do campanario de San Martín Pinario. Era un título un pouco abstracto, tanto como vin eu. Falei con Iago un chisco un día ali na oficina e os que me coñecedes sabedes que últimamente pois andamos na dirección xeral bastante apurados e non temos moito tempo. Entón, eu fixen unhas notas un pouco así pois a partir dunhas lecturas e de unha reflexión sobre o tema que me sucedería esta obra. E non é especificamente o que, cando me presentou Rebeca hai un momento, o procedimento administrativo. Entendo que dentro da confianza que estamos nesta xornada poido falar de outra cousa, que non creo que me vaya moito do tema, pero, por si algún esperaba coñecer un pouco o procedimento administrativo, tamén eu creo que unha pequena pincelada a mellor tamén está ben dada. Básicamente, o que é particular desta obra, porque, como todas as obras de restauración, hasta os procedimentos administrativos son especiais e particulares. Xa sabemos, unha noite de un sábado, un temporal, un lóstrego, un efecto meteorolóxico, fai que se derrube o pináculo do campanario, o pináculo na súa caída arrastra unha serie de pezas, e afortunadamente, porque non estaban naquel momento os seminaristas debaixo da vertical do campanario, pois non houve máis danos que os danos materiais. E a propiedade que era responsable de manter o edificio, tamén a primeira en preocuparse polo estado do seu edificio, o que fai eu entendo que o que hai que facer. Diríxese á administración competente pedindo axuda, asesoramento técnico, informando do dano do que acaba de pasar. Unha chamada, non recordo ahora mesmo se de don José Luis ou do rector, pois avisaban a dirección xeral o que había pasado. Non porque seamos moi áxiles e moi rápidos, que ás veces sí, outras veces non podemos, sino porque somos veciños, estamos aí en Bonaval, pois penso que o luns seguinte, a primeira hora, un técnico da edición xeral estaba xa no seminario pois comprobando os datos. Tamén xa había habido outro técnico, neste caso creo que foi o propio Iago, que chamado polo seminario o fin de semana, e supoño que tamén porque non é funcionario, entón, os personal, a xente que se dedica a profesión libre ten aínda máis dedicación que os que somos funcionarios, pois ela chegouse o fin de semana e xa había dado unhas instruccións de conservar, manter, guardar as pezas máis importantes e un pouco estudiar o tema. Colocar unhas lonas para que non entrara auga, porque ademais seguía o temporal e chovía. O que quizá é especial desta obra, eu creo, desta intervención, é a coincidencia, a coordinación de dúas administracións, o Consorcio de Santiago, a Xunta de Galicia, e unha institución, o seminario, en porse de acordo, en intentar ser coherentes e sensatos, e o Consorcio atendeu o que era máis urxente, o que era máis rápido e o que lle permite a súa estrutura administrativa, que ten certa axilidade, non moita máis, pois non deixa de ser a administración, co que ten unha máquina tan complexa como é a Xunta para contratar algo. O Consorcio, o antes que puido, contratou unha obra de emerxencia e reparou o problema que é máis acuciante para o monumento e para a funcionaria do monumento, que é colocar un tellado, e maño o tellado. Nesas conversas, nesas reunións que tuvemos, o Consorcio dixo que podía facer urxentemente en un tempo moi curto esa obra, pero que desde logo que non se podía facer en ese tempo curto, lóxicamente, era tratar un proxecto de restauración e restaurar o pináculo e os restos dos elementos pétreos do campanario. E iso foi a que asumiu a Dirección Xeral de Patrimonio. Xa sin prisa,
xa sin cartos, porque había que xeneralos dos presupostos que corresponde do presuposto ordinario da Xunta de Galicia, pois encargouse un proxecto a Iago Seara, que era o arquitecto que desde o principio había estado ali, era un arquitecto que tiña intervido moito neste edificio, co cual tiña un coñecemento avanzado sobre o propio monumento, o propio edificio protegido, encargouse un proxecto de restauración, cando o presuposto permitiu licitar a obra, licitouse a obra, axudicouse unha empresa e empezouse. E a partir de aí, que é un pouco o que nos acaba de contar Iago, pois inicia outro proceso, que é cando te podes achegar directamente, cando podes desmontar, ou como cando, neste caso, podes xuntar as pezas dese puzzle nun taller de cantería e comprobar onde te faltan, como encaixan, e buscar o sitio, e buscar o sentido e o significado a esas pezas de forxa, esos elementos que figuran aí. Todo ese traballo está, lóxicamente, coordinado, dirixido, executado na parte técnica pola Dirección Facultativa da Obra, na parte de execución directa polas empresas, tanto a empresa principal como as empresas subcontratadas, os artesáns, os especialistas, canteiros, ferreiros, Chago, Guillermo, que traballan na obra, pero tamén por un técnico da administración. Neste caso, Federico Garrido, que é o técnico que desde o Servicio de Arquitectura se escribe esa obra, que desde o primer momento, desde o momento da redacción, está seguindo o proxecto, que logo é o que supervisa, porque tampouco isto é inmediato, tamén temos facer un proxecto tamén supón encaixalo nun esquema que ten a propia administración de como debe ser un documento técnico, non só desde o punto de vista administrativo e económico, sino tamén de encaixe nos propios criterios que a Dirección Xeral de Patrimonio establece, supervisar ese proxecto, submeterlo á opinión da Dirección Xeral e conseguir que se faga unha resolución favorable, todo o proceso de tramitación, informes administrativos de tramitación, que son moi farragosos e que, desde logo, nada interesantes, e logo todo o proceso, que é moito máis interesante, de acompañar ao director de obra en todo ese proceso crítico de toma de decisións. Eso é un pouco, en moi breves palabras, o que é o proceso da obra, o que foi a desta, que é moi parecido a todas as obras que facemos desde a Subdirección Xeral, desde a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, pero que cada un delas probablemente temos, en cada un delas, unha sorpresa, un atranco, unha alegría, un disgusto, entre todo hai. Ese é o noso traballo. Eu, como vos decía, como non tiña moi claro se eu sabía patrimonializar ou como establecer o valor patrimonial deste patrimonio, pois intentei, un pouco como ás veces fago, como gustaría meter tempo máis para facer, pois escribir un pouco as ideas que eso me suxería, eso que vos vou intentar contar, se non ler un pouco seguindo estas cuartillas que, aproveitando unha libreta daqui da casa, de outra xornada, pois aproveitei. Eu decía, empezaba aquí escribindo, que na súa invitación me animaban a falar sobre a valorización patrimonial dos resultados da intervención deseñada e dirixida por Iago Seara, co obxecto de restaurar, reparar os danos sufridos polo campanario do Mosteiro de San Martín Pinario. Coido que, por unha parte, estes resultados son o coñecemento. Un pouco o obxectivo de todo este traballo é saber máis do monumento, saber máis da construción, saber máis de todos nós, de onde vimos, en este caso, nunha parcela moi concreta, pois que é a construción arquitectónica. Que a actuación e, sobre todo, o método seguido no seu desenvolvemento permitiu adquirir ou aumentar xa o amplo saber e alcance contido dos estudos realizados sobre o Mosteiro de San Martín Pinario en Santiago. Por outra, non menos importante, está o coñecemento sobre os materiais, os sistemas construtivos dos que forman parte, os seus comportamentos estruturais e o seu estado de conservación. Un coñecemento tecnolóxico e non sempre ben estudado e ás veces esquecido, que, sen ninguna dúbida, van a vir a incrementar os valores culturais do inmoble. Dun inmoble que posúe valores e intereses recoñecidos, históricos, artísticos, arqueolóxicos, arquitectónicos, de carácter sobranceiro e que probablemente xustificarán unha protección de primeiro nivel no futuro. Un abano de valores entre os que os aspectos tecnolóxicos e construtivos, así como a súa documentación, investigación e rexistro sistemático, non ocupan un lugar residual, non son unha anécdota.
senón un elemento principal no necesario coñecemento do monumento. Son os aspectos construtivos un referente indispensable no estudo do valor cultural dun ben. E a súa difusión, o traslado á sociedade do resultado deste coñecemento, o que hoxe estamos intentando facer aquí, sen dúbida, vai contribuir á súa patrimonialización. Os aspectos construtivos, quizáis os protagonistas desta actuación, non sempre son os primeiros aos que se lles prestou atención. Cando se estuda un monumento, e de moitos hai bibliotecas enteiras escritas, atopar datos construtivos concretos é moi difícil. Cando estudamos un edificio contemporáneo do que ao mellor vive o arquitecto, saber o detalle construtivo do que se acaba de facer ali é moi complicado. Pero o que xa non é de recibo é que ao supervisar un proxecto, no momento en que está pedindo unha autorización dunha actuación, en este caso, no que me toca a min, que intervén directamente sobre un elemento protegido, sobre un patrimonio común, non saber como se vai colocar un elemento construtivo debía ser unha causa suficiente para non seguir mirando ese proxecto. E iso, no que nos toca aos arquitectos, temos que facer esa reflexión. Pero creo que esa reflexión compre facer aos arquitectos, aos restauradores, aos arqueólogos, a todos aqueles que se achegan a un monumento, a facer algo e que dentro da súa actividade deberían facer o esforzo por describir para que outra persoa entenda o que vai facer, pero, sobre todo, para que quede documentado que é o que el pretendía facer. Permíteme agora, decía eu aquí, parece un pouco pedante, co cual paso a seguinte, decía que me permitiras presentar o libro máis bello da miña biblioteca. Este que se ve aquí é o máis bello por antigüedade, porque é o que ten máis anos, non é o que leva máis tempo na miña biblioteca. Pero é un libro que lle teño un cariño especial porque eu heredeino de meu avó que na Guerra Civil salvouno de algún saqueo que lle tocou participar alá polas terras de Aragón. Ese libro é... O seu título é Escola de Arquitectura Civil, está escrito por Atanasio Genaro Virduz Bru, publicado en Valencia, polo menos nesta edición, que é a que teño eu, en 1738, é un manual de arquitectura. Pois creo que 50, 60 anos despois, máis ou menos, da construción deste campanario. Está composto en 3 libros, e o seu libro terceiro non é unha peza moi extraña, se a buscades por aí en varias bibliotecas públicas desde que teñen digitalizados os seus fondos, está este libro, incluso esta mesma edición, co cual supoño que hai moitas. Non ten valor sentimental, non ten valor económico. Pero decía que no libro terceiro, del conocimiento de los materiales y de los fundamentos de los edificios, Cobot Atanasio decía: después de haber explicado el modo de distribuir los planos de templos y casas, que son el principal objeto de este libro, será muy conveniente explicar el modo de conocer los materiales necesarios para su ejecución, para de esta manera se pueda distinguir sus buenas y malas cualidades. Hay una gran multitud de particularidades cuya noticia en la parte principal del arte de edificar, y aunque a muchos les parezca grosera y poco importante, sin embargo, sí se hace reflexión que para ejecutar cualquier obra es menester hacer capítulos que expliquen las calidades de los materiales que hubiese de servir y el modo de ponerlos en obra. Se verá la necesidad de estar bien instruido en estas particularidades que serán el objeto de las proposiciones siguientes. Y en las páginas siguientes explica como hai que escoller desde a cal e como preparar a cal para facer un morteiro, a pedra para construir cualquier elemento de pedra, os elementos metálicos, os elementos de madeira, e, curiosamente, chama a atención sobre as picardías que os encargados e albañéis que traballen nas obras poden ter. Non era, xa neste momento, a construción unha parte menor ou esquecida do patrimonio. Formaba parte do tratado, do documento que un mestre de arquitectos intentaba trasladar aos que viñan detrás dele. Desde ese punto de vista, non debería ser a construción e a tecnoloxía unha parte esquecida do análisis do patrimonio cando estamos intentando patrimonializar esos bens. Descubrir como están construídos é unha parte importante. Desgraciadamente,
ou por non facer dano, que tamén é unha cuestión, non convén desmontar os monumentos para saber como están construídos. Pero se temos ocasión de facelo, ou hoxe que hai técnicas, supoño que das que logo Rebeca nos falará, e senón da que ela é especialista, hai técnicas non invasivas que si nos permiten coñecer como están construídos, é unha parte a que se debe dedicar, se non máis, a mesma dedicación que a composición arquitectónica, a significación arquitectónica ou a significación artística, a forma. Non é, e non pode ser nunca un aspecto separable da construción do valor cultural os aspectos e cuestións tecnolóxicas e construtivas. A identificación e, consecuentemente, a súa xestión, a identificación do patrimonio e, consecuentemente, a súa xestión é unha responsabilidade colectiva dunha comunidade. Así o recoñece a Carta de Cracovia do ano 2000. É a comunidade a que, sendo consciente da súa memoria colectiva que caracteriza o seu pasado, é testemunha a súa contribución á cultura universal a que identifica o seu patrimonio, os valores que singularizan os bens mobles, inmobles e inmateriais nos que se atopa reflectida. Son estes elementos, os bens individuais ou colectivos, portadores de múltiples valores, os que poden cambiar ao longo do tempo. Non os elementos, senón esos valores. E, sobre todo, a consideración que desos valores fai cada sociedade en un momento concreto, o momento que lle toca vivir, o momento que lle toca convivir co monumento. A capacidade de cambio na consideración do valor é unha das características primordiais definidoras de cada patrimonio. É precisamente este proceso de cambio na consideración do valor o que singulariza a patrimonialización que cada comunidade fai dos bens nos que atopa depositada e testemunhada a súa memoria. É a causa deste proceso de cambio polo que as comunidades desenvolven unha conciencia e un coñecemento da necesidade de coidar os valores propios do seu patrimonio. Tamén é propio, singular, de cada comunidade os recursos e os aspectos que dirixan ou obxectiven a conciencia de salvaguarda. Do mesmo forma que as comunidades consideran un patrimonio ou outro, intrínsecamente, a forma de conservalo tamén pertence a esas propias comunidades. Non existe, polo tanto, unha única e permanente definición de patrimonio. Tan só é posible identificar unha dirección, un camiño non que pode ser identificado, xa que non é posible, como recoñece a propia Carta de Cracovia, estes son parágrafos prácticamente sacados dela, definilo dunha forma estable e inívoca. Polo tanto, os métodos deseñados para a súa correcta preservación, así como os instrumentos a aplicar, tamén van a ser cambiantes e deberán ser o suficientemente flexibles para axustados en cada momento a este proceso de evolución continua, resultado característico de cada momento temporal e cultural de patrimonialización. O momento único, o momento contemporáneo, o momento propio da actuación de conservación e de protección, que é no momento no que temos que actuar. Nunca estaremos actuando no momento no que se construiu o edificio. Nin siquiera estamos actuando no caso do campanario San Martín Pinario unha hora antes de que a chispa tirara o pináculo. Estamos actuando no momento no que nos toca actuar. Despois de pasar ese proceso administrativo, despois de ter a mañana un tellado de tella cun proxecto de emerxencia, despois de encargar un proxecto e no momento en que somos quen de empezar a traballar. O que si recoñece o criterio xeral é a existencia dunha metodoloxía, dun procedimento establecido, recoñecido como acaído para actuar sobre o patrimonio cultural. E este proceso é o proxecto de conservación. Un documento, un proceso documentado que ten que, por obxecto, registrar unha serie de decisións de elección crítica e fundamentada, que se van ver materializados noutro documento, no proxecto de restauración, como di a Carta de Cracovia do ano 2000, ou no proxecto de intervención e na memoria final de execución, como di o artigo 43 da Lei 5/2016 de Patrimonio Cultural de Galicia. Documentos nos que se conforman os criterios técnicos e organizativos deben recompilarse as razóns adoptadas de forma crítica e documentada que van dirixir a intervención e, ademais, os resultados esperados, o proceso seguido e o resultado final obtido, así como as recomendacións necesarias para prolongar ou mellorar estes resultados no tempo, no futuro. Calquera intervención implica a toma de decisións. Seleccionar unha solución sobre outras, métodos, materiais, procedementos, solucións construtivas, tomar en conta
sempre supón tomar en conta, en consideración, responsabilidades. Elixir solucións debe facer tendo en conta a responsabilidade de unha forma responsable. Estas responsabilidades adotaránse fronte ao ben cultural presente, mas tamén fronte ao pasado e tamén fronte ao futuro. Ademais, a responsabilidade tamén é de cara á comunidade, e mesmo fronte ao patrimonio enteiro, xa que en moitos casos compre considerar aquelas partes que non tendo un significado específico hoxe poderían chegar a telo no futuro, e tamén o propio interese que a intervención contemporánea pode ou vai engadir ao ben cultural. Eliminar un elemento que hoxe consideramos que non ten valor cultural dun monumento, temos que ser conscientes ou temos que asumir que estamos responsabilizándonos de que as xeneracións futuras non van ser capaces de patrimonializarlo. Temos que ser moi seguros de que ese elemento carece hoxe de valor cultural e que vai carecer no futuro de valor cultural. O que esa capacidade de patrimonialización futura vai poder ser sustituída por unha gran multitude de elementos análogos que ao mellor pertenecen en ese momento contemporáneo no que se toma esa decisión. Está claro, é certo, que o mantemento cotiá e frecuente é unha das formas fundamentais de conservación. Unha acción de conservación preventiva que debe organizarse a partir do coñecemento e investigación sistemática sobre o estado de conservación e uso do inmoble. O control sistemático, a reparación oportuna e procedente son técnicas para prever o deterioro, evitar que se produzcan e permitir adotar as medidas preventivas necesarias. Mais isto non sempre é posible. Se somos realistas, sabemos que manter todo o patrimonio en unha situación de que nos evite actuar con actuaciones de conservación sobre ele, restauralo é imposible. E, consecuentemente, pode ser necesario actuar, intervir. A intervención, neste caso, debe estar dirixida por unha estrategia de conservación a longo plazo, mas tamén por un deseño baseado nunha filosofía de mínima intervención. O proxecto de intervención, a propia intervención, debe estar baseada na elección dun conxunto de solucións técnicas axeitadas a partir dun procedimento de investigación, de análise, observación e coñecemento documentado e exhaustivo que inclúa desde a recollida de información ata completar o coñecemento da forma máis completa posible. Un coñecemento fondo do ben e as súas circunstancias derivadas do contorno, ambientais, dos usos, funcionais, da seguridade, da capacidade económica, da lectura que a sociedade fai dese elemento. Neste proceso deben participar as disciplinas e os métodos pertinentes. O proceso debe estar coordinado por unha persoa cualificada, ben formada e con experiencia suficiente en conservación e restauración. E iso non quere decir ninguna titulación específica. Quere decir unha actitude ou un perfil profesional. Ou un perfil biográfico. Existen límites? Pois para a Carta de Cracovia e para a legislación actual, sí. Dunha forma análoga a como fixeron antes as cartas de Atena e de Venecia, conclúe a Carta de Cracovia recomendando evitar a reconstrucción, no mesmo estilo do edificio, de partes enteiras do mesmo. Se ben recoñece, e isto é a novedade, que pode ser necesario e mesmo conveniente un proceso de cambio, do que falábamos ao principio, ese elemento de cambio continuo que ten o patrimonio, realizar reconstruccións de partes limitadas, con un significado arquitectónico, o que entende deben ter sempre un carácter excepcional e basearase na aplicación dun método que garanta a documentación precisa e indiscutible tanto da preexistencia como do proceso seguido. O proceso de intervención ten que definir os métodos e os obxectivos, a memoria final e os resultados. O obxectivo principal será manter os inmobles históricos e os monumentos conforme aos criterios de autenticidade e integridade. E falando de autenticidade e integridade, pois non nos queda máis que ir á Carta de Nara. A diversidade de culturas e, polo tanto, de patrimonios é unha fonte irreemplazable de riqueza, tanto espiritual como intelectual, para toda a humanidade. Compre protexer e favorecer de forma activa a diversidade cultural e patrimonial. Esta diversidade do patrimonio cultural existe no tempo e tamén no espazo. E exixe o respeto para outras culturas e outras manifestacións culturais, outras formas de entender de patrimonializar, que non poden estar, ao mellor, moi lonxe no espazo. Non é un problema de que os xaponeses desmonten o
ou deixen de desmontar monumentos para ser auténticos. É que, ao mellor, a distancia está no tempo. E o que hoxe actuamos tiña outra significación 100 anos atrás, ou 200 anos atrás, ou pode ter outra 100 anos despois, no momento que vivimos nós. Todos os valores culturais, con independencia da súa orixe e da súa antigüedade, son lexítimos. Mas tamén o patrimonio cultural de cada comunidade, é patrimonio cultural de todos. Ten un destino universal. Porén, a responsabilidade corresponde, en primeiro lugar, ás comunidades que os crearon e, despois, ás comunidades que se preocupan polo mesmo. Equilibrar os propios requisitos cos das outras comunidades é un exercicio recomendable sempre que se realice salvaguardando os valores culturais fundamentais. A preservación do patrimonio cultural fundamentarase nos valores que en cada época se atribúen aos bens. A nosa capacidade para coñecer e entender estes valores depende das fontes de información e do grao que estas poidan ser consideradas creíbles e verdadeiras. Fontes que deben informar sobre as características orixinais e as derivadas, así como sobre o seu significado para as distintas comunidades en todas as épocas nas que viviu o monumento. O significado, a representación pasa para a comunidade é un requisito básico, o que significa o ben para unha comunidade. Para valorar os aspectos da autenticidade. Desempeña un papel fundamental en todos os estudos científicos de avaliación previa e nos proxectos de intervención para conservar. Porén, xuicios de valor sobre as fontes e os datos para o coñecemento varían ao longo do tempo. Tamén dunha comunidade respecto a outra. É probable que hai 50 anos, para Biolek, a documentación do construído non tiña a natureza dunha fonte. Pero hoxe, ninguén pode negar que a información que aporta o propio monumento na súa materia física, na súa forma constructiva, é unha fonte tan indiscutible como toda a documentación que podamos sacar do arquivo da Cidade da Cultura. Non poden, polo tanto, estar baseados en criterios inamovibles. Os bens culturais deben xulgarse e considerarse dentro dos contextos culturais aos que pertencen. Os xuízos de autenticidade poden vincularse ao resultado da consideración de valor dunha gran variedade de fontes. E estas fontes poden ser a consideración de forma, de deseño, pero tamén da materia e da sustancia, do uso e da funcionalidade, da tradición e a técnica, da ubicación e do escenario, da presencia do elemento na escena urbana, da presencia do elemento no espazo arquitectónico, do espírito, da representatividade, do sentimento que transmite. Son moitas, son amplias. Hai tantas fontes como conceptos teñamos que valorar. O que non quere dicir que en todos os elementos, en todas as intervencións, primen da mesma forma uns elementos sobre outros. En moitos casos, outros factores internos e externos. Todas estas fontes permiten elaborar unha dimensión específica do ben patrimonial, obxecto de análisis, e permiten establecer a súa dimensión artística, histórica, social, científica e sentimental. Entón, cal é a problemática actual? A problemática da restauración arquitectónica descurre a través do desenvolvemento da metodoloxía máis axeitada, tanto para o coñecemento e determinación dos valores do monumento como das súas patoloxías, os axentes, os efectos de deterioro e os axentes que o provocan. O coñecemento das técnicas tradicionais, o sistema construtivo, o manexo das novas tecnoloxías e a natureza do propio proxecto de intervención. Son cuestións determinantes a elección, seguindo un proceso de reflexión e análisis crítico, dos obxectivos e dos criterios para conseguilo. Tamén da determinación do significado sociocultural, das cuestións funcionais, da representación na escena urbana e no contorno, e mesmo dos recursos que as novas tecnoloxías e ferramentas TIC permiten ou van permitir achegar á comunidade o coñecemento que extraigamos do monumento. O obxectivo sería actuar da maneira máis eficaz, sustentable, para garantir a salvagarda da integridade e da autenticidade. É imprescindible, neste proceso, determinar cal é o obxecto da restauración, o recoñecemento do valor cultural, o aspecto que testemunha este valor. Valor de formalización e lectura complexa que debe tamén ter en conta aspectos ambientais, de contorno, de significación social, de interpretación da edilicia, da trascendencia da materia-forma cara ao territorio e a paisaxe. Nunha palabra,
entender o ben cultural, ou mellor, en dúas palabras, coñecer e documentar o ben cultural. Poderíamos preguntarnos que queda hoxe do conflito do patrimonio, do conflito da dicotomía da restauración. Hoxe, aqueles procedementos para a elección de criterios que aparecen aparentemente afastados da tradicional oposición entre a visión estilista de Violet ou a romántica historicista de Ruskin non están superados de todo. Ou sí, eu penso que sí. O monumento é, para a restauración moderna, canto menos, desde Boito, unha obra dual. Unha obra de arquitectura e unha obra histórica á vez. Os dous valores deben ser respetados á mesma vez e co mesmo interés. Porén, a obriga de conservación incólume dun teórico e non permanente estado original, aquel que é no que o inmoble chegou a nós a través do tempo, respetando todos os seus engadidos e mesmo as testemunhas de circunstancias vividas, eu non considero o estado original do monumento o do día da recepción inicial da construcción do mosteiro. O estado original que temos que respetar é o estado original de cando empezamos a intervir en él, con todas as pegadas da historia. A partir de aí é o estado que temos que respetar. O outro non somos capaces de respetalo, porque as transformacións naturais, artificiais, que teña sufrido, xa forman parte da súa historia. Hoxe está sendo posto en crítica a existencia deste estado inicial. E debe selo. Sigue sendo certo o axioma do restauro científico, de que é mellor manter para evitar restaurar, e así garantir a inviolabilidade de cada aportación histórica. Porén, hoxe xa está superado a existencia dun método universal e permanente aplicable á totalidade dos monumentos. Cada ben, demanda o seu tratamento específico e unitario. Non é un método general. Non existe tal método. É un método sempre individualizado. Debe selo. Hoxe falamos xa, a cotío, mesmo figura na propia lei, dos planes directores. E que é, senón, a aplicación da particularización do método a un monumento, un plan director? Brandi díxonos que deberíamos identificar o carácter da obra de arte, traballar na súa duplicidade estética e histórica, mediante un acto crítico que individualice o grau de importancia e o valor específico. Hoxe, definida xa unha hipótesis crítica por Carbonara, xa atopa o seu fundamento no feito de considerar cada ben, cada monumento, un caso único en sí mesmo, non insertable en categorías preestablecidas, sen normas, sen dogmas previos, senón establecendo para cada caso, a partir da aproximación e aprendemento e a documentación, o estudio sensible e crítico que nos permita establecer hipótesis fundadas de tipo estético-histórico, histórico e crítico, estético e funcional, artístico e construtivo e de recoñecemento das tecnoloxías utilizadas ou que se deben utilizar. E, en base a todo isto, tomar as decisións sobre a forma de actuar. Cada vez máis, parece que a sociedade en xeral e os políticos en particular son conscientes da importancia de conservar a autenticidade dos edificios do pasado. Esperemos que sí. Tamén vai gañando adeptos a trascendencia de conservar e manter para evitar restaurar. E cando non queda máis remedio que actuar, realizar as intervencións coa máxima garantía de calidade e respeto, ao menos dunha forma generalizada, anda que coñezcamos todos os que estamos aquí exemplos de que non se está facendo. O problema tal vez estáse trasladando á xestión, ao disfrute e ao beneficio do patrimonio. É lexítima a prioridade de intervenir cando restaurar é un fin en sí mesmo. Desde este punto de vista, non corremos o risco do uso e abuso do patrimonio que deixa de ser un produto cultural para ser tratado como un produto comercial, industrial, interesante para algúns sectores tan só desde a perspectiva da explotación económica? Cada vez máis, o patrimonio hoxe non pertenece ás administracións, nin aos seus propietarios, ou xestores, ou inquilinos. Moito menos para os representantes políticos, e nin siquera para os patrocinadores ou mecenas que actúan sobre eles. O patrimonio é da sociedade, das xentes que recoñecen nel a súa identidade. En remato, actuacións como as de hoxe
pequenas no seu alcance, mas realizadas coidadosamente na súa documentación e procedimento de decisión crítica e responsable, axudan a reforzar esta idea de patrimonialización pola sociedade. Sen embargo, non é o habitual. Desgraciadamente, non sempre se documentan e difunden suficientemente os criterios, as decisións, os resultados das intervencións. Non sempre o explican os arquitectos, os restauradores ou os autores das actuacións, por escrito, dunha forma accesible, deixando constancia e permitindo o debate sobre as alternativas consideradas, os criterios e as solucións aplicadas. Hai unha escasa dedicación dos responsables da restauración, da conservación, ao debate, á difusión, á posta en común pública de por que fan as cousas. Por iso, entendo, son moi boas estas xornadas que organiza o Consello da Cultura de Galicia e actuacións tan documentadas, tan metodolóxicas neste eido como esta que nos acaba de presentar o Iago. É certo que as condicións e regras derivadas da lei de contratos, dos prazos leoninos que pon a administración, da falta de presupostos, da falta de honorarios, da falta de equipos nos estudios e nos equipos que traballan, equipos personais, a falta de equipos personais na administración que contrata e que ten que supervisar, da presa e esforzo por compoñer documentos máis que por obter resultados concretos, medibles e censos, son causas e circunstancias que complican o noso traballo diario e que nos distraen excesivamente do obxectivo de aplicar e desenvolver a mellor metodoloxía para garantir a salvagarda da autenticidade e integridade dos nosos monumentos. Sen embargo, non debemos eludir deliberadamente ou por falta de interese calquer planteamento de debate e análisis profundo da problemática específica de conservación que hoxe, esta tarde, poidemos comprobar que hai unha forma de facelo. Esperemos e anímovos a que esta forma non sexa excepcional. Eu con isto quería dar pé a un debate que espero teñamos logo. Moitas gracias.